Hai un ano que estamos a vivir unha gran pandemia. Unha das mensaxes que se nos transmitiu foi que o mundo tiña parado. Para nós, as mulleres, o mundo non parou. O mundo sigue rodando do mesmo xeito. Seguimos soportando a carga dos cuidados, reforzada, aínda máis, pola vulnerabilidade en que a pandemia deixa as persoas que os precisan. As traballadoras sociais queremos falar do importante deste día 8 de marzo, do que non para nin pode parar. De empoderamento. Dende o traballo social, acompañamos as mulleres que precisan na conquista da súa autonomía persoal. De enfoque social. Os traballadores e traballadoras sociais axudamos os usuarios e usuarias a pôr en perspectiva a súa situación e mellorala. De coidados. As traballadoras sociais convivimos coa realidade das mulleres como soporte principal do fogar e da atención á dependencia e coñecemos todas as eivas do sistema. De igualdade. O traballo social vai de facer persoas máis libres nunha sociedade máis xusta. Sen igualdade non hai xustiza. Sen equidade, a liberdade é ficticia. Non queremos que a pandemia sanitaria se use como excusa, nin para precarizar, nin para silenciar, nin para adiar nada. Neste 8 de marzo, as mulleres paramos para que o traballo social continúe.